As competencias profesionais docentes. Modelo competencial da rede de formación. O alumnado vive nun mundo de cambio permanente, cheo de novos retos. Precisa desenvolver as competencias necesarias para unha vida persoal, social e laboral dinámica e plena. Tamén na docencia é preciso evoluir en competencias profesionais para adaptarse á nova realidade. Dende a rede de formación promóvese un cambio significativo na oferta formativa, co modelo de competencias profesionais docentes. Para a docencia, preciso coñecementos específicos da materia que imparto. En a Galicia da globalización, quero poderme comunicar en polo menos tres linguas. No século XXI, parece imprescindible que incorpore moitas tecnoloxías á miña práctica docente. A docente ou o docente do século XXI educa e guía. Domina metodoloxías activas e didácticas específicas. Atende á diversidade e acompaña o alumnado no seu proceso persoal de aprendizaxe. Innova. Non ten medo ao cambio e avalía constantemente a súa práctica docente. Séntese responsable da súa función dentro do equipo educativo. Coida da súa propia formación permanente, investiga e aprende para innovar e mellorar no seu traballo. Escoita e conversa, porque é interlocutora e referente na comunidade. Domina as técnicas óptimas para relacións interpersoais. Ten capacidade de liderado e motiva cara ao traballo. Titoriza e orienta académica e profesionalmente. Escoita, fala e empatiza co alumnado. Con pais e nais, con compañeiras e compañeiros, con toda a comunidade educativa. Nesa comunidade educativa atopa e conforma o seu equipo, do que é membro e no que participa cooperando con compromiso. Coñece metodoloxías de traballo grupal e colabora desenvolvendo proxectos conxuntos. Organiza todas as súas funcións entre todos estes perfis. Xestiona tempos, recursos e procesos administrativos en función do contexto. Na súa carreira desenvolverá moitos roles, na dirección, na titoría ou como docente de apoio. E dende todos eles deseñará accións formativas con planificación estratégica e curricular. O modelo de competencias profesionais docentes da Rede de Formación da Consellería estrutura e garante unha oferta formativa ampla e diversa.